Presentamos hoxe este proxecto que ao final demos en chamar, despois de moitas voltas, Camiños Falados da Rúa. É un proxecto que a nos como Concello nos fai especial ilusión, e como ya que presentamos a marca do Concello, pois isto é unha cousa que, bueno, personalmente tiña na cabeza, tiñamos moitas ganas de facer, e atopamos en Cristina da Torre, creo que a mellor persona para levar adiante, bueno, pois non quero repetir proxecto, pero bueno, un proxecto destas características, non? Vai ser unha web, como ela dixo, que vai explicar ela moito mellor que a min, pero a idea é que sexa non vai ser unha web estática, vai ser evolutiva, vai ir incorporando novas historias, novos camiños falados pouco a pouco, e o que pretende ser un espazo que recolla a memoria viva da rúa, viva e non tan viva de Madela, non? Un espazo no que todos e todas nos podamos sentir reflectidos, nos podamos sentir recoñecidos e que recuperen moitas das historias, non só as grandes historias, que igual son as que están máis recollidas, non? Libros e demais, sino as pequenas historias particulares, algunhas pequenas, algunhas menos pequenas, pero que fan entre todas elas, non, o conxunto do que foi a dar hoxe, foi a ser hoxe o noso Concello. Queríamos presentar hoxe concretamente por un tema especial que vos comentará tamén Cristina, porque se cumplía o centenario dunha historia concreta da que queríamos falar, e por eso presentar hoxe, xa digo, é unha web que vai ser moi viva, vai incorporar moita información pouco a pouco, e que o que nos interesa é que todas as persoas da rúa que teñan historias, que queiran que as súas historias non se perdan na memoria colectiva, pois que se dirixan a nos tamén para poder incorporarlas. E dito isto... Camiños Falados da Rúa é, como explicaba a alcaldesa, unha plataforma na que queremos recoller historias sobre a rúa que teñen que ver coa memoria da vila, pero tamén con esos lugares que ao final acaban resignificados pola acción do día a día. Non é simplemente un portal no que vai haber fotografías antiguas, sino na que tamén vai haber historias do presente, pero relacionadas con como habitamos o Concello. Tamén un pouco obxectivo, dende que iniciamos este proxecto, empezamos a falar del fai uns meses, era que un pouco cultivar certa autoestima, non? Por parte dos rueses e das ruesas, tamén dos novos habitantes da rúa, que podan saber ou coñecer mellor o sitio no que viven, e que despois que tamén sirva un pouco como xogo, como espacio didáctico e como espacio de memoria. O feito de la hoxe, aparte nos apuramos e nos dimos moitísima prisa en ter hoxe unha demo da web online, é porque se cumple hoxe, o sea, agora mismo, que estamos aquí no Concello da Rúa, son 11:30 da mañá, 23 de decembro, estaría no tren fai 100 anos Ruth Matilda Anderson vindo dende Lugo a Rúa para facer fotografías que incorporase a ese arquivo documental de fotografías de Galicia que fixo fai 100 anos en diferentes campañas, pero que iniciou en 1924. Esta foto que estades vendo é unha foto das que se incorpora a plataforma. Esta foto que estades vendo é unha foto, non se ven. O primeiro roteiro, mirade, a web ten de momento dous apartados, roteiros e historias, vale? Dentro das historias nos abrimos con esta fotografía que é unha noite boa celebrada na rúa fai exactamente 100 anos. Sabemos polo que conta e por informacións que fomos contrastando que é unha cea que se celebrou na Fonda Paco, que estaba na Rúa da Estación. Entón, a partir desta fotografía, nos sabendo que Ruth Matilda Anderson, un personaxe importantísimo na historia de Galicia, na historia de etnografía fotográfica, etc., estivo aquí, pasou aquí 3 días, fixo máis fotos, decidimos facer un primeiro roteiro, o que vou entrar dende a portada, se me permitides, es que non tengo que se mova, no que reconstruímos a súa trayectoria pola rúa, como chegou á estación de tren, despois estivo na Fonda Paco da Estación, despois na Igrexa de Santo Esteban, porque dase a circunstancia de que no proxecto da Fundación de 2008, na gran exposición que se fixo sobre Matilda Anderson, publicouse un catálogo, este libro de bolsillo, publicouse un catálogo no que se recollen moitísimos testimonios, o sea, se recollen tantos diarios do pai de Matilda que viñan con ela, como os testimonios dela describindo as cousas que se pasaban na rúa. E o que lle aconteceu esa noite boa na rúa ten unha descripción moi chula, moi divertida, e eu creo que moi significativa de como era esa Galicia e esa rúa de hai 100 anos, e que convidamos a xente a que descubra na web, así que non vou a contar nada máis de que lle pasou a esta señora co cura da Rúa Bella. Entón,
Aquí, como vedes, vai habendo puntos nos que podemos entrar. Por exemplo, claro, nós o que nos dedicamos para montar o proxecto é identificar as fotografías de Ruth Matilda Anderson, que aparecen identificadas, por suposto, coa propiedade da institución que é a dona de todo o seu arquivo, que é a Hispanic Society of America, e atopar cal sería a perspectiva desde onde tirou esa foto Matilda. Desde aquí non podo mover, creo que sí.